Ben, pois moi bo día. Queremos aproveitar esta rolda de prensa do Bloque Nacionalista Galego para agradecer que se tivese en conta a nosa petición e de outros colectivos e organizacións sobre as labregas que venden na praza e a necesidade de lles procurar sitios alternativos, espazos alternativos neste momento de restriccións. Nos pensamos que é bo saber rectificar. Este goberno non o practica moito e unha vez que o practica pensamos que debemos de felicitalo xustamente por iso. A mágoa é que non saia directamente do goberno unha iniciativa deste tipo, que non pense cando anuncia as restriccións ou cando as comunica en posibilidades ou alternativas para non facer que as labregas que tiñan os seus produtos na casa, produtos perecedoiros en un momento importante da colleita, que non pensen nesas alternativas de maneira directa e que ao final teña que ser unha iniciativa da oposición que os obriga a reaccionar. Por outro lado, tamén quixera aproveitar esta comparecencia para solidarizarnos con todo o mundo da cultura, con todo o sector de espectáculos, de realización de eventos, que onte mesmo estivo aquí creo que un emocionante acto de solidariedade, de trasladar que a cultura é segura, que os protocolos que están para cumprir, pero que hai unhas restriccións que son excesivas, sobre todo se as comparamos co que está acontecendo no ensino. Hai unha suspensión de eventos que está poñendo moitísimas dificultades a todo o mundo da cultura, que como mesmo din, ben difícil, esa reapertura, esa recuperación a medio prazo e que necesita axudas claras, axudas e apostas grandes, tanto por parte do Estado como da Administración galega, como tamén do propio Concello, que ainda non fixo o seu propio plan de reactivación cultural. Como decía, fronte a esa situación, temos un ensino onde a Administración galega pensa que se poden meter 25 rapaces e rapazas nunha aula en situacións, a verdade, moi complicadas, que lle está poñendo moi difícil para toda esa xente agora dos equipos directivos e do profesorado que está preparando a volta ás aulas na secundaria e que está xa comezando dando os seus primeiros pasos en infantil e en primaria. Queremos solidarizarnos tamén con todas elas e referirnos a un problema concreto neste Concello, que é o problema relacionado co conflito dos comedores. Un conflito que queremos lembrar, que sabemos que os comedores deben ser competencia da Xunta, que é a Xunta de Galiza quen debe garantir esa homoxeneización e ese dereito ao acceso universal ás prazas de comedor para o conxunto da poboación galega, mais que mentres non o fai e facendo no noso Concello, entendemos que ten moito que mellorar. Nós xa denunciamos no seu día o que estaba a pasar xustamente no tema dos comedores escolares, o ataque gravísimo que se está facendo ás familias neste terreo e comentamos que o íamos levar a pleno, ao pleno do próximo xoves, como así vai ser, unha interpelación directa ao alcalde para que nos explique. Para que nos explique, en primeiro lugar, ese decreto da alcaldía, que sabemos que con nocturnidade apareceu publicado o día 9 de setembro, con cuestións que por primeira vez restringían o acceso a unha praza de comedor por parte de nenos e nenas. Moitas veces nas súas intervencións o alcalde quixo, creo que, confundirnos, falando de que todas as persoas tiñan praza. As persoas que teñen praza son as que teñen bolsa, pero hai moitísimas máis solicitudes, esas 1.270 solicitudes. Nos entendemos que deben ser atendidas todas exactamente igual que foi no resto dos anos. Unha cuestión son as que teñen bolsa, pero non só esas persoas, senón o resto deben ter dereito porque teñen necesidade de comedor e máis nestes momentos. Así que por primeira vez vai haber persoas que fiquen sen praza de comedor, rómpese o acceso universal, rómpese unha garantía que houve un servizo que debe ser considerado esencial para as familias. Establecese ademais nese decreto do 9 de setembro da alcaldía un sistema de prioridades que desde a nosa perspectiva é un ataque á conciliación, ao teletraballo, a xustamente esas posibilidades que teñen moitas familias de poder levar fillos e fillas ao comedor, como sempre fixeron, en días soltos, en semanas sí, semanas non, 2 ou 3 días á semana, realmente nun sistema inexplicable. O certo é que ese é un ataque á conciliación e un ataque, claro, a profesións importantes hoxe en día, que polas condicións laborais difíciles, pero tamén a xente que sempre tivo traballo por quendas, como as enfermeiras, claro, que lles obriga ou ben están todos os días, ou senón que é imposible acceder a este servizo.
Así temos que a día de hoxe ainda hai familias que non saben se van ter praza de comedor ou non. A día de hoxe ainda non saben se van ter praza de comedor ou non, ainda ninguén lles comunicou iso, pero que sí está chegando é a aquelas persoas que, por pediren días soltos, por non pediren os 5 días da semana, a esas persoas que lles está chegando que non van ter posibilidade de ter unha praza de comedor. Nós entendemos que hai un intento claro por parte do goberno de desincentivar a asistencia ao comedor, de facer que esa asistencia ao comedor sexa menor e de debilitar o ensino público, non? A verdade é que a situación a día de hoxe, o que vai ser nos próximos días, é que deses 9 centros onde o Concello se encarga do servizo de comedor, hoxe en día hai únicamente un que estea funcionando con dobre quenda de comedor, hai 2 que teñen previsto instalar esa dobre quenda de comedor no mes de outubro, pero hai 6 que teñen únicamente unha quenda. Claro, poderíamos decir que esa era unha opción boa, nós tamén preferíamos que mellor que haber 2 quendas que se habilitasen máis espazos, pero o certo é que só en 2 centros se habilitaron máis espazos, únicamente en 2 houbo uns espazos alternativos ao que era o comedor. Por tanto, ao final, o que temos é unha situación onde hai centros sen dobre quenda, onde non habilitan novos espazos, onde non se cubriron as prazas, máis onde se está trasladando por parte da empresa ás familias que xustamente por pedir en días soltos non teñen dereito ao comedor. Entón, non entendemos esta situación de que aínda sin cubrir as prazas todas non se faga, e mesmo que se cubrisen, hai posibilidades de poñer cando menos unha dobre quenda se non se habilitan outros espazos alternativos. Por iso, o que queremos pedir hoxe, e o que esperemos que non teñamos que pedilo no pleno, agardamos que isto, igual que outras cousas, non cheguen ao pleno sen resolver. Nós o que pedimos ao alcalde é que rectifique, igual que se fixo no caso da Praza de Abastos, e que derrogue ese decreto de comedores, que suspenda ese decreto de comedores, que negocie de maneira urxente, de maneira rápida, que é doado facelo coa comunidade educativa, e onde se garanta unha praza de comedor para todas as nenas e os nenos que o solicitaron, como sempre foi, como sempre aconteceu nos últimos anos no Concello de Santiago. Nós entendemos que non se pode presumir, ás veces non se pode gabar de facer moitísimo traballo, moitísimas axudas sociais na etapa de pandemia, e logo resulta que ter un comportamento deste tipo no momento máis difícil, que é o pós-pandemia, ainda que saibamos que estamos nesa segunda onda, pero nun momento onde xa os problemas económicos derivados de ERTES, derivados de precariedade laboral, de despedimentos, están en riba da mesa e fan que a situación para as familias sexan moito máis difíciles. Nós quixemos botar unha mão desde o primeiro momento neste tema, solicitando o 27 de agosto xa o documento que a empresa elaborara e que a anterior concelleira con responsabilidades, con competencia en educación, anunciara que tiñan para traballar e para poñer en riba da mesa cales eran as propostas da empresa para solucionalo, porque nós entendemos que o Concello non pode estar ao servizo da empresa, non pode facer aquilo que ás veces que lle facilite o traballo á empresa, senón que ten que beneficiar e facilitarlle as cousas ao conxunto da poboación. Por iso queríamos coñecer este documento para ver se os criterios que se marcaban aí, se as prioridades que se marcaban aí en distintas opcións eran as mellores ou non o eran. O certo é que a día de hoxe, día 18 de setembro, aínda non se nos facilitou ese documento. Non entendemos se existe ese documento ou non, existía, non existía, por que non se facilita, por que non podemos saber se realmente eses criterios ou esas prioridades foron establecidas como é lóxico polo servizo, polo Departamento de Educación, pola persoa que políticamente ten esa responsabilidade, ou se se fai por beneficiar a empresa de maneira directa. Nos entendemos que iso non pode ser así e que, desde logo, desde a Concellería de Educación o traballo é moi mellorável, é un traballo que nós creemos que moitas veces é moi doado, porque a comunidade educativa, tanto profesorado, equipos directivos como AMPAs, teñen moito feito, é simplemente ter capacidade de escoitar para que esas solucións se poidan levar a cabo. E xa digo, a nosa petición nestes momentos é que se derrogue o decreto, que se faga unha negociación inmediata coa comunidade educativa e que se garanta o acceso universal, o acceso de todas as persoas que fan petición e que, por tanto, teñen necesidade dese uso de comedor, que de sempre se puido pedir en días soltos, igual que ao longo de todos os días da semana, para que se garanta.
para non falar de outros temas relacionados co ensino que imos deixar para outro momento, como o que vai acontecer coas actividades extraescolares. Pero por centrármonos agora nun tema que realmente que nos preocupa, que está causando moita insatisfacción ás familias, sobre o que estamos recibindo día a día queixas de pais e nais que se ven obrigados, que se ven en circunstancias moi complicadas por carecer dun servizo que é esencial. Non sei se hai alguna pregunta. Non, pois, moitas grazas.